A Praza de Galicia de Vilagarcía converteuse este sábado nun auténtico fervedoiro grazas á iniciativa Mercar na Rúa de Zona Aberta. Centos de persoas achegáronse ata esta proposta que botou á rúa algúns dos mellores produtos dos establecementos asociados ao colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade. Un balance moi positivo, porque a verdade é que o tempo nos acompañou moitísimo. De feito, tuvemos que suspendero a semana pasada para facelo esta e creo que foi unha decisión moi acertada porque, houbo moitísima xente e as ventas foron tamén moi importantes, a verdade é que estuvo moi ben. No Mercar na Rúa participaron 34 establecementos, unha moi boa oportunidade para eles para achegarse á súa clientela e darse a coñecer un chisco máis. Fomos 34 establecementos e, un pouco variedade de todo, moblerías, tendas de roupa, incluso alimentación, que é algo máis novedoso neste caso. Penso que a xente non vai concretamente a escoller algún produto, sino que, pasea o que atope, non é que se dedique exclusivamente a buscar unha cousa, sino que un día penso que máis de mirar e atopar algo que realmente queres. E ao ser en plena rúa explican dende Zona Aberta un perfil de público do máis variado, salientan que tamén se achegou moita xente doutros municipios. Tamén nos chamou a atención a xente de fora, que había moitísima xente de fora, que iso tamén é importante, quero dicir, non só que veña xente de Vilagarcía, sino que tamén se acheguen xente de outras localidades, incluso a frente da ría, que tamén é un público que queremos recuperar porque é importante para nós. Esta nova iniciativa de Zona Aberta coincidiu coa entrega do premio da campaña deste ano do Día do Pai, que puxo en xogo unha noite nun hotel de luxo. Nos pareceu moi interesante porque xa levamos dúas campañas completamente diferentes, porque levamos a campaña anterior que foi un perfil de xente moi xoven e esta vez xa alguén máis maior, co que nos estamos decatando que estamos volvendo a recuperar clientela de edades diferentes. E no colectivo traballan xa noutra das campañas máis importantes do ano, a do Día da Nai. Casi máis importante que o Día do Pai, porque o Día do Pai a non caer en festivo sempre limita un pouco as compras, non? E sobre todo tamén ahora que temos hostelería, non é mesmo que fora festivo que non que fora un día de semana normal.